Buenos días a todas e a todos. Empezamos esta sesión urxente extraordinaria co primeiro punto do orde do día, que é ratificar a urxencia da sesión. Sí, buenos días a todos. Bueno, a urxencia ven dada polo aplazamento que tivo lugar do pleno que estaba convocado para o venres pasado. O portavoz do PP, Manuel Escourido, fixo chegar ás 8 da tarde do día anterior ao pleno unha comunicación na que solicitaba o aplazamento, non? Por temas profesionais. Mantivemos unha xunta de portavoces extraordinaria urxente para ver a posibilidade de aplazalo e, polo tanto, finalmente quedou aplazado para o día de hoxe. Esa é a urxencia da celebración deste momento. Procedemos a ratificala, por tanto. ¿Puedo puntualizar un momento las Sí. palabras? Bueno, respecto a esos aplazamientos, yo quería decir, en la semana pasada, el miércoles, en una hora muy posterior al horario laboral, se me notifican dos comisiones para celebrar el jueves. Al notificarse fuera del horario laboral, sobre todo en las administraciones públicas, no pude responder en ese momento al Concello y evidentemente no pude cambiar citas que tenía concertadas desde hace tiempo con otras administraciones. Con lo cual, el jueves por la mañana, a la primera hora, meto un escrito con el registro en el cual comunico a este Concello que por razones profesionales no voy a estar disponible ni jueves ni viernes, ¿vale? Es cierto que se me convoca un pleno urgente para el viernes, se me convoca a las 5 menos 10 de la tarde, con lo cual ya esta vez y después de alertado del funcionamiento y la posible obligación que tengo para presentar cualquier escrito en formato electrónico, pues a las 8 de la tarde se vuelve a reiterar la imposibilidad de asistencia y evidentemente solicito, por la importancia, solicito el aplazamiento del pleno. Y es así como han sucedido los hechos y por si acaso están todos los documentos uno a uno escaneados y a disposición de todo el mundo en la web del Partido Popular. Bueno, solo a modo de aclaración, Manolo, efectivamente presentache ás 8 da tarde. En calquer caso, reiterar unha vez máis que o pleno estaba convocado en legal forma, que a urxencia do pleno, da convocatoria dese pleno, viña dado polo Consello Escolar Municipal que se celebrou un par de días, un par de datas anteriores á convocatoria, que se acordou a celebración dese pleno extraordinario e que fuche convocado en legal forma. En calquer caso, a notificación que se che fixo foi moi retrasada, sabes que eu intentei poñerme en contacto contigo vía telefónica, o notificador foi a notificarte a dirección que ti tes establecida para as notificacións do Concello e que non lle recolleron a notificación e que máis tarde si conseguiu notificarte ás 5 menos 10 da tarde. Pero insistir, en calquer caso, as convocatorias de pleno extraordinarias urxentes, como era o caso que nos ocupaba, pois están perfectamente arregladas e fuche notificado en legal forma e dentro dos plazos legais establecidos para a tal efecto. Yo no estoy diciendo que no me convocaras en legal forma, que de hecho así fue. Lo que estoy diciendo es que con los plazos que convocáis, no, además no es de ahora, que con los plazos que convocáis es imposible muchas veces que podamos ejercer nuestra labor como oposición. Y evidentemente ya anuncio que no, ni en mi despacho profesional ni en mi casa particular se va a recoger ninguna notificación, a no ser que esté yo para poder firmarla. Bueno, procedemos ao segundo punto do orde do día. Ai, perdón, que votar así. Procedemos á votación. Votos a favor de ratificar a urxencia da sesión. Unanimidade. Segundo punto do orde do día, solicitar da Xunta de Galicia o mantenimento do bacharelato no IES Castro da Uz. Bueno, bos días. Facemos un pouco de cronología dos feitos para que todo o mundo sepa. O día 1 de febreiro, pois a inspectora de zona estuvo no Castro da Uz en unha reunión co equipo directivo e ali lles comunica que pois para o próximo curso, 2017 a 2018, pois que o primeiro de bachiller no Castro Duz non se impartiría, co cual o prazo de prematrícula que se abría ese mismo día 1, non poderían recoller matrículas para o vindeiro curso en bachiller de Castro Duz. Esa reunión, pois, ao día seguinte, o equipo, por parte do equipo directivo, xa tiñan convocado unha reunión cos pais, por outro tema totalmente diferente a isto, unha excursión, en o cual, pois, se lles comunica tamén ese mismo día pola tarde que, pois, a importancia deste tema e se lles di esta novedad. Xa ese mismo día, pois, nosotros somos conocedores, iniciamos os movimientos, e se mal non recordo, pois o viernes 3 xa eu personalmente me puxen en contacto tanto co representantes do AMPA do Castro da Uz como co director do Castro da Uz para concretar unha reunión de xeito urxente e dada, pois, que da a imposibilidade convocouse para o día 6 que da luns. Nesa reunión, pois, efectivamente, estuvemos presentes membros do equipo de goberno con o equipo directivo, o director máis a xefa de estudio do Castro da Uz, e representantes do AMPA do Castro da Uz, e ali, pois, se nos traslada, pois, os motivos esgrimidos por parte da inspectora de Educación ao equipo directivo, que basicamente da que non cabían no centro, bueno, que ben cabían no centro, perdón, que ben cabían no outro centro, que era no Moncho Valcarce, e que esta medida supoñía un aforro para a Xunta de Galicia. O director argumentanos que, bueno, que lógicamente eles teñen capacidade para poder impartir o bachiller, porque contan co profesor actualmente, non suporía ningún tipo de medida económica, nin de aforro, o feito de que o profesor actualmente existe para impartir ese curso para o vindeiro ano. Nesa mesma reunión entre as tres partes, AMPA, Grupo de Goberno e equipo directivo, pois concretouse tamén enviar unha carta ao conselleiro ese mismo día, de xeito urxente, que foi acompañada dunha chamada telefónica por parte do alcalde. Esa carta, pois, quedamos de esperar a resposta. En esa semana foi o plazo que se deu ao conselleiro ou a consellería para que tuviéramos unha resposta, resposta que non se produjo, co cual, pois, o luns xa convocamos o Consello Escolar Municipal. Antes de eso tamén hubo unha xunta de portavoces, se mal non recordo, na cual se tratou tamén cos temas cos representantes da oposición, pois, a esta problemática, e como ben digo, a posteriori xa convocouse o Consello Escolar Municipal, que se mal non recordo foi o día 15, o mércoles da semana pasada. Nese Consello Escolar Municipal, pois, entre outras temas, o que se pideu é que se tratara en pleno, en sesión extraordinaria, de forma monográfico esta problemática, porque, pois, toda a comunidade educativa, pois, estamos en contra desta supresión injustificada desta oferta do primeiro bachiller no Castro da Uz, posto que reduce, pois, a oferta educativa no noso pobo. Como dixen, pois, os argumentos esgrimidos pola Administración, pois, son, pois, non sei como calificalos, pero desde logo insuficientes e non justificados, vamos, totalmente, en canto que eso que supón un aforro para a Administración, pois non sei como entenden eles, e o de que caben no Moncho Valcarce, pois home, sí, pero claro, que conleva, pois, unha masificación das aulas no centro do lado, que é o Moncho Valcarce, e unha consiguiente pérdida da calidade educativa, non? E aparte, pois, eso, o tema económico, eu creo que nun tema tan sensible como a educación, pois, non debía de ser un argumento a esgrimir por parte da Administración, e máis cando, xa digo, non hai que dotar de máis profesorado, sino que xa existe actualmente para poder impartir o bachillerato. A isto, pois, temos que sumar tamén que de levarse a cabo esta medida de supresión do primeiro bachillerato, isto levaría, pois, un efecto en cadea, un efecto dominó, pois a supresión do bachiller implicaría que moito dos alumnado que está pensando en matricularse, que están no período de prematrícula precisamente en primeiro da ESO, pois non se matricule en primeiro da ESO no Castro da Uz, posto que só podía cursar ali o primeiro, bueno, a secundaria e despois tería que volver a cambiar. Co cual, pois, eu creo que isto estaríamos ante unha crónica dunha morte anunciada dun centro como é o Castro da Uz, ao cual, pois, a perda do bachiller para este vindeiro ano lle sumaríamos en vindeiros anos a perda da secundaria, o cual, pois, lógicamente, seguimos dicindo o mismo, é unha pérdida total da oferta educativa no Concello das Pontes. Polo cual, pois, un pouco, como decía este segundo punto, non nos queda outra que desde o Concello das Pontes e desde o grupo do Goberno, espero, en representación de todo o pobo, espero que do resto dos grupos aquí presentes, pois, exixir a continuidade da impartición do bachillerato no Castro da Uz, dado que creo que os motivos esgrimidos pola Xunta non son argumentos de peso, e que o seu mantenimento unido a tamén a impartición no Mocho Barcace, pois evitaría a masificación nas aulas e a pérdida da calidade e da oferta educativa. E ademais tamén engadiría en este punto que se manteña non só o bachillerato, sino que se amplíe o prazo de matrícula para o vindeiro curso da problemática existente ahora e que vimos acumulando un retraso no período de matrícula. Sí, bueno, olvideime de que no punto 2 do orde do día solicita a portavoz do BNG incorporar varios aspectos que, bueno, podes proceder a explicalos. Sí, bueno, bueno, bo día primeiro. Neste punto número 2, onde o Goberno quere solicitar a Xunta o mantemento do bacharelato do Instituto Castro da Uz, queremos incluir unha serie de acordos. Nos, dende o BNG, nos opoñemos totalmente ao feche do bacharelato no Castro da Uz, porque entendemos que a educación é un servizo público que non pode medirse por criterios economicistas. E incluímos entonces os seguintes acordos. O punto número 1 sería demandar da Consellería de Educación o mantemento da oferta do bacharelato no Instituto de Ensinanza Secundaria Castro da Uz e apoiar todas as medidas promovidas pola súa comunidade educativa orientadas á consecución da meritada finalidade. O punto número 2, apoiar a proposición non de lei do Grupo Parlamentar do BNG relativa á ampliación da oferta de ciclos formativos nas Pontes, que foi presentada no Parlamento de Galicia o día 24 de novembro do ano pasado, pola que o Parlamento Galego insta a Xunta de Galicia a cumprir cos compromisos asinados de implantación de novas especialidades de formación profesional no Concello das Pontes relacionadas cos perfis profesionais contemplados nas actuacións de adaptación da central térmica a executar por Endesa co inicio da nova oferta educativa no curso 2017-2018. E punto número 3, comprometer a realización da actualización do estudio das necesidades formativas do Concello das Pontes de García Rodríguez e de análise da rede de centros do Concello das Pontes antes do inicio do vindeiro curso académico. O punto número 1, pois, é o que dixen ao principio, bueno, pois, demandar que se manteña a oferta de bacharelato no Castro da Uz, apoiar, bueno, pois, calquera medida promovida pola comunidade educativa. O punto número 2, que xa tedes, que vola pasei ahora aos grupos, unha proposición non de lei que presentamos no Parlamento de Galiza, instando a Xunta que cumpla pois, os compromisos que adquiriu no Plano de Desenvolvemento Económico Industrial das Pontes, onde, bueno, se solicita que se amplíe a oferta educativa en relación á ampliación da central. E despois, o terceiro, que sería aqueles estudios que xa estaban feitos de tempo, por un lado, estudio das necesidades formativas e, por outro, análise de rede de centros, que se actualicen estes dous estudios, pois para saber cales son as necesidades que ten a nosa vila en canto a saídas profesionais. Moi ben. Procedemos, pues, a falar do punto. Ah, vale. Bueno, respecto de este segundo punto del Pleno, evidentemente a mí y al Partido Popular local no nos gusta mucho que haya pasado esto, ¿no? No nos gusta que desaparezca esta oferta formativa del Concello de las Pontes porque da la señal de alarma de más cosas que pasan en este Concello. Evidentemente no nos gusta, pero por otro lado también entendemos las razones que pone encima de la mesa la Xunta de Galicia, ¿no? En primer lugar, pues por el hecho de que No siendo los criterios economicistas los que deben primar en un servicio universal como es la educación, evidentemente tenemos que ser conscientes de que ese servicio ha de financiarse y eso significa dinero, con lo cual la eficiencia debe ir acompañando la eficacia que se exige a un servicio público de estas características, ¿no? Por otro lado, esto es consecuencia también de determinadas medidas que se han venido adoptando a lo largo de años y que desembocan en esto, pero desembocan en algo tan claro como decir que en el año 97-98 en As Pontes había 2.750 alumnos entre todos los centros y en este curso hay 1.217, mucho menos de la mitad. Es algo tan claro como decir que en ese mismo año, 97-98, había 544 alumnos en Castro da Luz, 677 en Moncho Valcárcel, un total de 1.221, como decir que en este curso hay 165 en Castro da Luz, 316 en Moncho Valcárcel. Es decir, en ese tipo de enseñanzas pasamos de 1.221 alumnos a 471. Evidentemente, no podemos dotar el mismo servicio en cantidad, cuando los alumnos son tres veces menos. Por otro lado, nunca en ningún momento, y lo aclaro para que no haya confusiones entre la población, se habla de cerrar el Castro da Luz. Lo que se suprime es un bachillerato que se ha quedado sin alumnos, ¿vale? A lo mejor habría que ver o analizar por qué los padres o los alumnos, a la hora de estudiar, de decantarse por este tipo de estudios, elige abrumadoramente, de forma mayoritaria, el Moncho Valcárcel y no Castro da Luz, ¿no? Pero como digo, obedece a un criterio de cantidad. Nos quedamos sin alumnado. De hecho, los alumnos que hay para bachiller en Moncho Valcárcel durante este curso, tenemos 54 en primero, 64 en segundo bachillerato, todavía muy inferior y muy lejos de las 99 plazas que tiene dotadas este curso ese centro, con lo cual el riesgo de masificación no existe. Pero es que si recurrimos al Instituto Gallego de Estadística y vemos los nacimientos que hay en As Pontes hasta el año 2015, hasta el año pasado, en ningún caso, aún considerando algo que es probabilísticamente erróneo, pero considerando que el 100% optaran justo por esos estudios, estaríamos hablando de que el año de mayor natalidad a partir de los que están ahora mismo en época de bachillerato es el año 2012, 88, con lo cual aún estamos muy por debajo de la capacidad actual dotada en el Moncho Valcárcel. Entonces, claro que estamos hablando de que hay un exceso de cantidad de servicio ofertado respecto a la demanda que existe. Reitero, considerando de que es una decisión que adopta la Xunta de Galicia que gustar no nos gusta, pero que sí que entendemos. Y estamos hablando de unas instalaciones en Moncho Valcárcel que el año que viene, los alumnos que están cursando eso este año en todas Pontes, si el año que viene decidieran ir todos, o sea, el 100% al Moncho Valcárcel, estaríamos hablando de 76 alumnos. Evidentemente, volvemos a quedar muy, muy, muy por debajo de las plazas correctamente dotadas, ¿vale? Entonces, por ese lado, sí entiendo la decisión de la Xunta de Galicia en cuanto a la cantidad. Porque no olvidemos que somos un pueblo que estamos perdiendo población continuamente, con lo cual estos datos incluso alertan, o sea, la dinámica demográfica alerta de quizás peores consecuencias no solo en este servicio público, sino en otros, porque está claro que un resultado son las votaciones municipales o electorales de cualquier tipo, y otra cosa es después lo que hace la gente, que es votar con los pies. Es decir, en un sitio donde no hay oportunidades, donde no hay, estamos hablando de empleo, la gente se va, y con ellos se van sus hijos y se van oportunidades para crear aquí o atraer aquí otros servicios públicos, ¿no? Estamos ante lo que en la literatura económica se tiene calificado como ciudad o pueblo de país negro, que es lo que le pasaba a los pueblos británicos cuando cerraban sus explotaciones mineras. Evidentemente, hubo muchos que El cierre significó la muerte del pueblo y otros que pudieron reaccionar. En este caso la reacción no existe por ningún lado. Con lo cual vemos que esto es una mala noticia, pero dadas las políticas llevadas a cabo en este pueblo en los últimos años, pues a lo mejor no es la última de las malas que tenemos. Y estamos hablando siempre de cantidad, de cantidad. Si la preocupación es por la calidad, aparte de los puntos que he incluido en nuestra moción, evidentemente, para Galicia, para toda Galicia, ya que se critica una decisión de la Xunta de Galicia, hay que tener en cuenta varias cosas. Primero, este año es el primer año con un presupuesto expansivo, desde el inicio de la crisis en 2008, pero aún así, si vamos a los informes PISA 2015, dan notas muy claritas. La primera, que Galicia obtiene los mejores resultados en su historia, en matemáticas, ciencias y lectura. Que estamos por encima de la media de la OCDE, que estamos por encima de la media de España, que el alumnado gallego mejoró más de 10 puntos su comprensión lectora y en 5 puntos su conocimiento de matemáticas. En competencia científica hemos quedado al nivel de países tecnológicamente avanzados como Alemania, Australia, Países Bajos, Corea del Sur o Suiza. Se confirma además el ascenso dentro de lo que es la clasificación de comunidades, evidentemente, respecto a casi todas, ascendiendo tres puestos en el área de conocimiento en el que menos hemos ascendido. Todo eso viene a demostrar que, además de la eficiencia, necesitamos eficacia y se está dando en los dos casos en Galicia. Y los criterios economicistas a veces lo que significa no es invertir menos en educación, sino destinar los recursos no solo con criterio de cantidad para exceder la oferta respecto a la demanda que existe, sino para mejorar la calidad de los servicios. Y estamos hablando que, independientemente de la crisis que empezó en 2008, estos resultados PISA 2015, como se reconoce además en el propio informe, proceden de varias causas, pero entre algunas se citan medidas del gobierno autonómico, medidas que están implementando ahora mismo, como es la mejora de la formación del profesorado, el refuerzo de los contratos de programa, la incorporación en los currículums de materias vinculadas a la tecnología, como es la programación o la robotización, el refuerzo de la lectura y de las bibliotecas escolares, planes LIA y Plan B, la apuesta por el plurilingüismo, la implementación del proyecto Abalar y el proyecto ECDISGAL, que se trata de un uso intensivo de las tecnologías de la información en las aulas, la atención a la diversidad o el fomento de la convivencia en las aulas. Entonces, sigue sin gustarnos mucho la decisión de la Xunta de Galicia, pero evidentemente tenemos que entenderla, porque los criterios de eficiencia y eficacia están ahí, evidentemente rigen en todas las administraciones públicas, excepto en el Ayuntamiento de Las Pontes, y a partir de ahí se toman decisiones. Sigue garantizándose para As Pontes la oferta, sigue garantizándose la calidad, evidentemente. De hecho, en la moción que presenta el propio Partido Popular local se insta a la Xunta a mantener todos esos criterios, con lo cual nosotros en este segundo punto, tal y como está redactado, nos vamos a abstener. Bueno, bo día. Nós vamos a apoiar todas as medidas promovidas pola comunidade educativa e polo Consello Escolar. Eu creo que son eles os que coñecen verdadeiramente a situación do centro, os pais e nais, os directores e os profesores, etc. Creo que o Partido Popular está coa súa política habitual de axustes ou recortes ou chamémoslle como queiramos. A realidade é que, bueno, falaba Escourido do 97-98, que as condicións educativas non eran as mellores tampouco nesas épocas, debido tamén ao baixo presuposto. Decir tamén que a Xunta ten que dar unha resposta rápida, pois o cortar o plazo de prematrícula, os tempos cada vez van cara adiante. Se queremos salvar este bacharelato, básico que nos contesten coa maior urxencia posible. Bueno, os criterios que expuxo Escourido sobre a Xunta de Galicia. Sabemos que a educación é un dereito básico e que non se pode mercadear coa educación e que realmente a oferta do bacharelato no Castro Daúd ou a perda deste bacharelato pode levar, como ben dixo Alén, a que a ESO tamén se vexa mermada e a crónica da morte anunciada do centro. Por iso, instar a Xunta de Galicia ao mantemento do bacharelato do Castro Daúd, vamos a votar a favor. Bueno, eu gustaríame añadir algo respecto do que acaba de decir Manolo, porque non me parece máis que unha maneira, iba a decir bonita, pero non é bonita, de xustificar o inxustificable. Tú, bueno, xa deixache claro que entendes a postura da Xunta de Galicia. O peor de todo é que a entendes, pero ademais a compartes. E proba deso é que non vas a dar un voto favorable a esta solicitude de mantemento do bacharelato. E a diferencia é que nós nin a entendemos, porque non entendemos a postura da Xunta de Galicia con eses argumentos que esgrime, que puxo de manifesto o día que tivemos aquí o Consello Escolar, por exemplo, nos que a propia inspectora, obviamente con un mandato expreso da Xunta de Galicia, pois poñía ademais, como xa sabía que eran injustificables os argumentos que hasta ese momento se estaban baraxando, pois ademais expoñía un argumento novo ese día, pois para tratar de buscar algún amparo a eses argumentos previos, non? E nos nin os entendemos, repito, e por suposto que non os compartimos. E ti ves, nin os xustificamos. E ti ves, ademais, poñendo de manifesto unhas cifras, e as cifras que tú nos das, sí que me gustaría darche unhas cifras, que non son cifras numéricas, sino datos. A proba de que todo isto é injustificable, como decía e repetía agora Pellón, pero tamén decía Alén, de que é a crónica dunha morte anunciada, porque todo isto, no fondo de todo isto, o que subyace é que efectivamente si non se permite a continuidade do bacharelato no Castro Daúd, pois é a crónica da morte anunciada do Castro Daúd. E esas razóns non é que as expoñamos nos, é que os propios pais, os que están hoxe aquí, cho poden dicir por unha razón moi lóxica e moi entendible. Esa sí que é entendible por parte dos pais e das mais dos nenos. E é que se matriculan o seu neno no Castro, pero non hai bacharelato, pois prefieren xa directamente matricularlo no outro centro, porque sí que ten unha continuidade dos estudios. E é así de simple. Ao final non se vai permitir, no, vai a impedirse totalmente que se matriculen xa nenos tamén na ESO. E iso vai a conlevar o peche do centro e, polo tanto, unha perda moi importante da calidade educativa, perdón, e da oferta educativa en As Pontes. Ese é o problema. Aquí non se trata de unha pelexa entre centros, nin unha. No, hai suficiente alumnado para manter os dous centros, sin que teña costes superiores para a Xunta de Galicia. Repito, temos a infraestructura, que son os dous centros, temos o profesorado e temos o número de alumnado suficiente para manter os dous proxectos, o proxecto do Castro Daúd e o proxecto do Moncho Valcárcel. E iso é o que pretendemos e é o que se pide e é o que queremos que salga adiante. E non como pasou o ano pasado, porque o ano pasado é verdad que había un número moi inferior de nenos, creo recordar que eran sete nenos, e finalmente se trasladaron. E xa daquela, se nos dixo que se volvería a impartir o bacharelato no Castro Daúd si había suficiente número de alumnos. Este ano hai 17 alumnos máis 23 que virían do Caxado, do Monte Caxado, e aínda así a Xunta sigue tirando para eliminar o bacharelato do Castro. Na túa moción dices, bueno, que se volva o bacharelato ao centro si hai número de alumnos, pero que volvemos a estar no mismo. É o mismo argumento que esgrimía a Xunta o ano pasado, non se cumple e, polo tanto, repito, non estamos de acordo, pero, bueno, debatiremos despois no siguiente punto. E respecto do que propoñía o BNG, pois decir que estamos de acordo con todo bueno, o que se plantexa na moción, inda que foi presentada agora e non houbo tampouco tempo de mirala, pero efectivamente coincidimos plenamente nos argumentos que expoñedes. Creemos que ademais é bon bueno, que se faiga ese estudio de necesidades formativas e a implantación dos ciclos. En calquer caso, vendo un pouco o contido xeral de todo isto, vai a supoñer unha oferta educativa moito máis amplia e, por suposto, que a imos a apoiar e que estamos de acordo co contido dela. El escrito o la moción que presenta el bloque la vamos a debatir en este punto o a continuación. A solicitud do BNG incorporarse ao punto 2. ¿Al punto 2? Sí. Bueno, es que se votará punto por punto. Es que hay dos puntos, o el segundo y el tercero, que son, o entiendo que son equivalentes al punto cuarto de mi moción, con lo cual, por lo menos el primero, separarlo del resto. Bueno, nosotros vamos a votar o punto 2 completo. Non sei se o BNG está de acordo, pois está de acordo. Vamos a votar o segundo punto, evidentemente hai algún punto que coincide coa tua moción, ou podes explicar no punto, non habría ningún, vamos, lógicamente ningún problema, pero vamos a votar o punto 2 completo, que é solicitar da Xunta de Galicia o mantenimento do bacharelato no Castro Daud, incorporando os tres puntos que presenta o BNG, que é o mantenimento da oferta, tal e como di o punto 2, aprobar a proposición non de lei do Grupo Parlamentario do BNG no Parlamento de Galicia, donde insta a Xunta a incorporar ciclos formativos de acordo coas necesidades laborais da vila, tendo en conta, sobre todo, a adaptación da central á Directiva de Emisións Industriais, e un terceiro punto que sería o compromiso de actualización do estudo de necesidades formativas antes do inicio do próximo curso, se non recordo mal, e, por tanto, vamos proceder a votar o punto que sería solicitar da Xunta de Galicia o mantenimento do bacharelato no IES Castro Daud. Votos a favor? En contra? Abstencións? Un. Terceiro punto. Debater e adoptar os acordos pertinentes relativos á moción presentada o día 13 de febreiro de 2017 polo concelleiro Manuel Escourido Calvo relativa ao IES Castro Daud. Bueno, en cuanto a la moción que, bueno, supongo que vosotros habréis leído bueno, y la población interesada también, porque está colgada en nuestra web desde hace tiempo y compartida en redes sociales, los antecedentes ya los hemos discutido en el punto anterior, con lo cual lo que cito son los puntos o el acuerdo que someto a valoración de este pleno. El acuerdo consistiría en instar a la Xunta de Galicia, Consellería de Educación y Cultura, a, primero, establecer los controles precisos para garantizar el mantenimiento de la calidad de la enseñanza en el IES Moncho Valcárcel. Segundo, recuperar la impartición del bachillerato en el IES Castro Daud en caso de que se recupere el número de alumnos que demandan este tipo de enseñanza en este centro. Tercero, garantizar el mantenimiento de las modalidades de bachillerato que se imparten en el Moncho Valcárcel. Cuarto, a la implantación de nuevos ciclos formativos de formación profesional previo estudios sobre los yacimientos de empleo que puedan existir en el Concello de As Pontes y concellos limítrofes, de forma que se adecue la oferta formativa a la demanda del mercado laboral de la zona. Y quinto, al estudio e implantación, si la demanda lo aconseja, de nuevos servicios educativos que den cobertura a las necesidades actuales, como pueden ser la incorporación de idiomas en la Escuela Oficial de Idiomas en el servicio que presten As Pontes y la implantación de las modalidades FP básica y dual. Bueno, eu creo que sobre o tema da moción está, bueno, xa debatido no primeiro punto. Estaba pensando agora, cando estabas lendo os acordos aos que instan, que, bueno, é curioso ver como englobas precisamente nunha moción que se supón que está presentada por unha problemática concreta, que é o caso do bacharelato no Castro Daud, e que metes, por exemplo, o quinto punto do estudio e implementación, se a demanda ou aconsella, de novos servicios educativos sobre, bueno, para implantar outros idiomas na EOI, na FP básica e tal. Bueno, está ben, pero quero dicir, al pan pan e al vino vino. O que nos preocupa ahora mismo. Polo que ti presentabas esta moción era precisamente por o IES Castro Daúz. E ao mellor, Manolo, o que se esperaba ou ao mellor, bueno, é a nosa postura, esperábamos que aí houbera unha unanimidade total e absoluta por parte de todos os representantes en este pleno de apoio incondicional á permanencia do BAC no Castro, independientemente de ideoloxías políticas. Eu entendo que ao mellor o teu grupo, lóxicamente antes facías alusións á maravillosa educación que gracias á Xunta de Galicia e á eficiencia da educación gracias á xestión do presidente da Xunta de Galicia, o informe PISA e demais, bueno, pois son en calquer caso argumentos políticos que tamén en moitísimos casos pois non comparto en absoluto e creo que moi pouco ou naide dos que estamos aquí compartimos. En calquer caso, o que nos, repito, o que nos ocupa é o tema do BAC, da permanencia de BAC no Castro, e, bueno, ti tamén fas na exposición de motivos algo que me vas a permitir, pero polos datos que eu teño tamén é erróneo. Ti falas concretamente do IES Lois Peñanovo de Villalba, que, bueno, que Villalba quédanos moi cerca, efectivamente, pero para estas cousas como que nos queda moi lejos. Non estou en absoluto de acordo e ademais é un dato erróneo porque ti sostés ou fas alusións na túa moción de que se pasará, que é o que se vai facer tamén ali, que se pasará para o IES Basanta Silva. Bueno, pois decirche que pola información que eu teño, e repito, si non é errada, parece ser que ese centro solo ten FP e solo ten educación BAC de adultos, con moi pouco número de adultos, e non é o tema que nos ocupa e non ten ningunha comparación co tema que temos actualmente en As Pontes e a preocupación que temos en As Pontes. E repito, para unhas cousas Villalba quédanos moi cerca, pero asegúroche que para este tipo de cuestións quédanos lejísimos. Entonces, bueno, decir que non vamos a votar a favor esta moción, que nos defendemos outras cuestións e principalmente, xa digo, a cuestión principal que defendemos, que nos ocupa e que de verdad queremos sacar adiante, e esperábamos, repito, que co apoio de todos, xa vemos que non, pois é a permanencia do BAC no Castro Daúz, independientemente, repito, de ideoloxías políticas, de posicionamentos políticos, porque tamén este grupo de goberno, cando tuvo que posicionarse en contra do seu grupo político, en contra do seu presidente, en contra de calquer ideoloxía por defender os intereses do pueblo e por defender os intereses dos ponteses e das pontesas, automáticamente se puxo e se posicionou en contra. E esperábamos, repito, que houbera tamén ese posicionamento por parte do Grupo Popular da Agrupación das Pontes, en este caso, ou do Grupo Popular de As Pontes representado en este pleno. Bueno, evidentemente ya esperaba que tú no entendieras, eso ya lo daba por descontado, y sobre todo cuando quieres, aprovechando que hay público, para cuando cambias el discurso y mezclas bachiller y curso con centro, que no tiene nada que ver en lo que yo estoy poniendo la moción. Por otro lado, ideología. Bastante raro, pero bueno, suele ser del que no la tiene confundirla con el sentido común. ¿Qué es lo que estoy aplicando en este caso? Puro sentido común. Es decir, tenemos una situación en la cual el sentido común te dice que si no tenemos demanda suficiente para este servicio que se dota en este centro y hay uno pegado al lado para poder dotarlo, pues se dote. En consecuencia, como dije antes, entendiendo la decisión de la Xunta de Galicia, que no gustando, pero entendiéndola, mi moción va en el sentido de, una vez que ustedes deciden hacer esto, aprovechemos para reclamar esas implantaciones de ciclos de formación profesional, aprovechemos para exigir otros idiomas en la Escuela Oficial de Idiomas, el servicio que presten As Pontes, y aprovechemos, porque además lo he planteado desde que soy concejal. Creo que en As Pontes la FP básica y la FP dual es fundamental para recuperar a muchos jóvenes que se han quedado fuera del sistema educativo o para gente mayor que a lo mejor tiene ciertos conocimientos por su práctica la pueda Transformar ou trasladar a un diploma. Con lo cual, para nada estoy hablando del cierre del centro del Castro da Duz. Es más, el sentido en el que va esta moción es, que incluso se puede llegar más adelante, es, vamos a ver si tenemos, o vamos a garantizar la demanda suficiente para que el Moncho Valcárcel pueda ir por el lado de bachilleres, etcétera, etcétera, y vamos a fortalecer la formación profesional en este pueblo, que creo que es ahora mismo por donde más deberíamos tirar, dada la demanda, dada la situación de este pueblo. Con lo cual, para nada se trata de cerrar un centro. Al contrario, se trata de adecuar la oferta a la demanda, que en este caso se da, de hecho la oferta creo que es excesiva, y aprovechemos esos recursos o instemos a la Xunta de Galicia a esos recursos, destinarlos, no que se quede sin ellos, sino destinarlos a otra demanda que está sin satisfacer, que es la de nuevos ciclos de formación profesional, porque no tengo los datos ahora mismo aquí, pero hay una cantidad bastante considerable de gente joven de As Pontes que tiene que estudiar su ciclo de formación profesional fuera de la localidad, pero aquí no existe la variedad que ellos pretenden, con lo cual creo que la opción es ir por ahí, porque así estaría de forma eficiente garantizando la cantidad adecuada a la demanda y garantizando la calidad, tendríamos una oferta educativa mucho mejor en As Pontes. Y a lo mejor haríamos que menos gente votase con los pies. Solo unha pregunta, Manolo, se me permites, xa que dices de poñerlle sentido común puro. Vouche pedir que, por favor, lle poñas sentido común puro a todo isto. Vouche facer unha pregunta. Tú entendes que si efectivamente deixamos ou permitimos, se finalmente se leva a cabo esa decisión de cerrar BAC no Castro da Uz, ti entendes que efectivamente a matrícula do Castro baixe considerablemente tamén na ESO, que os nenos deixen de matricularse tamén para a ESO e que finalmente, non en un ano, obviamente, pero en tres, catro exercicios que non haxa tampouco ESO no Castro da Uz? Vamos a ver, yo lo que entiendo, dados los datos de estudiantes matriculados, dada la evolución demográfica de este pueblo, lo que yo entiendo es que el alumno de As Pontes que quiere estudiar el bachillerato de humanidades puede hacerlo con una enseñanza pública de calidad y gratuita, ¿vale? Lo que no se puede hacer es duplicar servicios prestados por la administración pública. Eso lo entiende cualquiera, eso es sentido común. Pero es más, en el sentido de mi moción va muy bien. Evidentemente, por lo menos el Partido Popular, el sentido común nos dice que eso la Xunta tiene parte de razón. Entonces, insto, o por lo menos someto al debate de este pleno, que se inste a la Xunta de Galicia a que refuerce la implantación de ciclos de formación profesional en este pueblo, que refuerce la oferta de la Escuela Oficial de Idiomas y que evalúe la implementación de la FP dual o la FP básica, ¿vale? Vale, Con lo cual estaría cubierta la necesidad de estudiar el bachillerato de humanidades en el sector público y al mismo tiempo se satisface la demanda de muchos otros alumnos que se han tenido que ir de As Pontes no por criterios de encontrar trabajo en otro sitio, que suele ser lo que pase después, sino por criterios meramente educativos de non tener la oferta en este pueblo. Vale, e repito, e que facemos co BAC do Castro da Uz? Porque moi ben, implantemos novos cursos de formación profesional, ampliemos a oferta educativa, ampliemos e tal. Que facemos co BAC do Castro da Uz? Eso non apoiamos, que non é nos igual, non eso, porque no resto estou de acordo. Canta máis oferta educativa haxa, mellor, que se implementen os cursos na EOI, novos idiomas, que veñan o chino, o japonés, o alemán e o tal, e que todos os interesados poidan cursalo nas Pontes sin ter que desplazarse á Escuela de Idiomas de Ferrol. Que se implanten novos ciclos de FP, que se implante. Totalmente de acordo. De feito, hai unha moción do BNG presentada agora de urxencia nese sentido, que imos apoiar, totalmente de acordo. E de acordo tamén con ese plantexamento teu. Pero que facemos co bacharelato de eso, do Castro da Uz? Porque o problema do planteamento que se está a facer é Número de alumnado, eficiencia, economías, que no, que ao final o que hai que plantearse é os nenos, os 17 nenos que van a pasar a primeiro de bacharelato e que están en ese centro e que queren continuar cursando os estudios de bacharelato nese centro, que é no que están matriculados, e que hai 23 nenos que teñen que decidir agora, que teñen a posibilidad de decidir en que centro queren cursar o bacharelato e que a Xunta, por unanimidade total, sin consensualo con naide, sin falalo con naide, automáticamente dice: "No, tedes que ir ao Moncho Valcárcel". No, xa non é só a calidade ou a oferta, é que está cortando radicalmente. Xa non hai oferta. Xa non che permite, xa non teñen os pais e as nais e os nenos a liberdade de decidir en que centro poden cursar, cando hasta ahora a tiñan, e que se pode seguir mantendo, que se pode seguir mantendo, e que non vai en detrimento do outro centro, nin o que vayan ao outro centro en detrimento do Castro, que non ten nada que ver. Entón, deixémolo, que peleemos para que poidan ter esa opción e peleemos pola continuidade do Castro. Non só do BAC, senón tamén da ESO, que vai a vir despois. Vai a vir despois, e non o podemos obviar, eh? Eu que quero que quede de manifesto hoy aquí e que quede claro aquí, porque dentro de 3 anos vamos a estar co problema da ESO no Castro da Uz. Entonces, quero que hoxe quede claro aquí, que todos somos conscientes de que é un problema añadido que vai a vir despois, fruto dunha decisión que vamos, bueno, que temos aí diante, que vamos a ter que adoptar. Polo tanto, repito, eu me gustaría que recapacitaras e que fóramos todos a un neste plantexamento, que apoyemos a diversidade da oferta educativa, da implantación de novos cursos, tanto na EOI como no FP, que se faiga, que se actualice, como decía o BNG, ese estudio de necesidades, pero, sobre todo, priorizando, que é un motivo polo que estamos hoxe aquí, e poñéndonos a pelear e plantar cara á Xunta, expoñéndolle claramente, con sentido común, como decías tú, os argumentos e as circunstancias na que nos atopamos e as circunstancias que van a vir dadas desta decisión despois no futuro e pelear porque continúe o bacharelato no Castro da Uz. É así de sencillo. E, por certo, para complementar, nos teus antecedentes da moción xa está dando pé tamén a que continúe o segundo bachiller. É dicir, ti estás recoñecendo que actualmente en segundo bachiller no Castro da Uz están cursando 17 alumnos, o mismo número de alumnos que hai ao mismo en cuarto da ESO no Castro da Uz, aos que ya hai que sumar os 23 posibles que están no Monte Caxao, que teñen o dereito a elegir se queren ir ao Moncho ou ao Castro, co cual a matrícula para o vindeiro curso incluso podía ser superior a que actualmente está impartíndose no segundo bachiller, co cual o profesorado témolo, o centro témolo, é dicir, reunimos todavía as condicións para seguir mantendo o bachiller no Castro da Uz. Independentemente, e sin desviar tampouco a atención, porque creo que é importante o mantemento do bachiller, en canto as túas palabras pa aumentar a oferta educativa no Castro da Uz, ojalá sea e que non se queden en meras palabras bonitas, porque por experiencia algo desto tratei tamén estes últimos anos e por eso che podo contar que, por exemplo, neste curso que se está impartindo ahora mismo, hubo cambios nos ciclos formativos. Hubo dous ciclos formativos que se deixaron impartir por falta de matrícula e se logrou unha reunión coa Subdirección Xeral por parte deste equipo de goberno xunto co equipo directivo cambialos por dous novos ciclos formativos e que, por certo, teñen unha aceptable matrícula, unha aceptable por parte do alumnado, é dicir, que se quere. Nese sentido hai que seguir traballando, pero a Xunta cóstalle, porque tamén che digo que FP básica só temos un, e que non é moi aceptado. FP dual, outro modelo que podemos loitar por el? Sí, pero é necesaria a implicación tamén de outros sectores. Non é nada fácil. O modelo alemán pinta bonito, pero despois hai que implantalo. Xa veremos como funciona. E despois, xa para rematar, dicir que, bueno, que o argumento demográfico, pois, é un argumento que tamén cae polo seu propio peso, non é un problema solo das Pontes, non lle achaque solo a pérdida demográfica ás Pontes, é dicir, é un problema de toda Galicia. Por non decir xa de toda España. É dicir, creo que ti referíaste aos datos do Instituto Nacional de Estadística, me parece que era, podelo ver que en crecimiento vegetativo positivo só hai cinco concellos en Galicia, dígocho se queres: Ames, Culleredo, Poio, Porriño e Culleredo, se mal non recordo, me parece que son. É dicir, que é unha pérdida, a pérdida poblacional pasa en toda Galicia, hai máis falecementos que nacimentos, é un problema que temos en España. Se a isto lle engadimos tamén o tema de que non se está apostando polo rural no tema da educación, se perdes oferta educativa, lógicamente, aquí nas Pontes, os rapaces e rapazas que queiran estudiar teránse que desplazar. É a política que está seguindo a Xunta: potenciar os centros de FP nas ciudades. De momento non vexo ningunha intención de que eso pase nas Pontes. Por cual, permíteme que tamén dude desas palabras en canto ao aumento da oferta educativa en FP nas Pontes. Bueno, respecto a las cifras que dabas, Alén, cuarto de ESO, 17 alumnos Castro Daur, 36 Mocho Valcárcel, 23 Monte Caxado. Todos eligiendo bachiller están todavía por debajo de las 99 plazas que elige Mocho Valcárcel. Pero bueno, si no queréis el recurso de eficiencia y eficacia, lo dejamos. En cuanto a la potenciación del centro de Castro Daur, como yo entiendo que debería ser así, como centro de formación profesional, evidentemente, claro que, y en eso sí que tendréis mi apoyo, claro que hay que instar a la Xunta, claro que hay que solicitar a la Xunta y claro que hay que exigir a la Xunta. De hecho, ya lo pongo en la moción, instar a lograr esa especialización del Castro Daur, perdón. Con lo cual, vuelvo a decir lo mismo, con lo cual, si tengo las plazas cubiertas para la oferta formativa de un tipo en Mocho Valcárcel y mejoro la oferta formativa en el Castro Daur, yo creo que es así como gana el pueblo de As Pontes y es garantizando la eficiencia de los servicios públicos. Y se va a garantizar de esta manera, nada más. Eu sí que me gustaría tamén decir algo ao respecto. A verdad que é unha pena ter que escoitar argumentos para un asunto tan sensible e que reúne aquí a xente preocupada polo futuro do Castro da Uz, xente que non foi convocada, que veu polo seu propio pé, co mesmo que vota, según ti, e vir escoitar barbaridades dese tipo. O sea que nas Pontes solo votan coa cabeza o 3% ou 4% da poboación. Creo que vota o 100%, e creo que se merece o mesmo respeto un votante de calquer formación política, sen dúbida alguna. Nos guste ou non nos guste o resultado. Pero, en calquer caso, decir que o argumento de perda poboacional para xustificar a eliminación dun bachiller nun centro non se sustenta. É dicir, este bachiller foi implementado pola Xunta de Galicia no momento no que As Pontes perdía a poboación. E ben feito. Creo que calquer persoa con o sentido común que ti aludes, calquer experto en demografía, entende que ante unha perda demográfica o que tes que reforzar son os servizos naquelas zonas onde se perde poboación. Por certo, hoxe, como ben decía Alén, a inmensa maioría dos concellos galegos a perden. Pero é que, se é unha cuestión de eficiencia, a miña pregunta é por que a Xunta de Galicia se fixa nas Pontes en canto a dotar a eficiencia económica. É dicir, por que as Pontes? É que eu a semana pasada estaba de visita como presidente da Deputación nunha escola en Dodro onde había sete alumnos. Sete alumnos. O ano que ven terá tres alumnos e se manterá. E que estuven en Boqueixón en catro escolas que entre as catro xuntaban 76 alumnos e se van a soster. E que temos al lado un concello como Somozas que tiña no ano 1967 4.100 habitantes, hoxe ten 1.100, o seu CEIP ten 40 alumnos e se sostén e se mantén cando ten custe económico, porque o mantenimento do bachiller é recoñecido polo propio conselleiro, non ten custe económico. Non ten custe económico, porque o gran custe do sostenimento do bachiller nas Pontes, no Castro Daur, sería o persoal, cousa, concepto, que neste caso non sería necesario suplir. Por tanto, non é un argumento. Dicir, eu entendo que aquí non se trata de defender colores políticos. A todos nos tocou, cando gobernamos na Xunta de Galicia, ou cando gobernamos no Estado, ter que ter, pois, criterios dispares dos nosos compañeiros. A min o que me preocupa é que ti compartas esta filosofía, que compartas en base á eficiencia económica todo. E hai unha frase que dis na túa moción, Manolo, que me preocupa moitísimo, moitísimo. Dis exactamente nas previsións: "Con estos datos, desde la Consellería de Educación se indica que no sería lógico ni eficiente mantener el bachillerato en dos centros". Y pones, entre comillas, "uno enfrente del otro". Ojo, Monte Caxado e Madalena. Ojo, ojo, porque na mesma cabeza cabe, en base á eficiencia económica, caben este tipo de decisións. É dicir, é que hai que pelexar polos ciclos formativos, por suposto, pero non sustituindo un bachiller, e menos en base a criterios como que hai plazas suficientes no Moncho Valcárcel. Pero cal é o suficiente? Que temos que masificar? Ese é o criterio de calidad? Son os rapaces sacos de patacas que se poden almacenar? No. Temos que superar os ratios legais, chegar ao ratio legal, extremar o ratio legal para simplemente en base a eficiencia económica. E por que nas Pontes e non nas Somozas? E por que nas Pontes e non en Boqueixón? E por que nas Pontes e non en Dodro? E por que nas Pontes e non en Cesuras? E non en Cesuras, donde o CIP de Cesuras con 42 alumnos sigue aberto. E por que nas Pontes e non en Callón, donde o CIP con 60 alumnos sigue aberto? E con custe económico que calquera pode imaginar. Por lo tanto, eu solo pido, en calquer caso, respeto para toda a xente que nas Pontes vota, vote a acción que vote. É unha pena que consideres que o 97% ou 96% da xente das Pontes vota cos pés. Para min, todos, por supostísimo, o que vota o Partido Popular o primeiro, ten o noso respeto de toda a corporación, por suposto, e para min vota coa cabeza sempre. Por suposto. Vamos a ver, la verdad es que tu demagogia y tu cinismo o tu falta de conocimiento me asombra cada día más, ¿vale? Primero, he respetado siempre, y siempre lo voy a hacer, lo que decide aquí democráticamente el pueblo. En economía, en sociología, en política, el término votar con los pies significa que estás en una población donde la gente es expulsada, se tiene que ir. Eso es votar con los pies. Puedes meter tu papeleta política y otra cosa es después la decisión que tengas que tomar. Eso es lo que me refiero. No estoy diciendo para nada que la gente sea consciente o no consciente. Claro que la gente es consciente de lo que vota y responsable de lo que vota. Pero votar con los pies en todas esas áreas del conocimiento, ¿eh?, significa que estamos en un pueblo que la gente se ve obligada a emigrar. ¿Por qué? Porque no hay empleo. Eso es lo que significa votar con los pies, ¿vale? Por otro lado, ejemplos de se mantiene en Somoza, se mantiene en no sé dónde, claro. Pero es que si estuviéramos en el caso de que aquí se cierra un bachiller y el alumno de As Pontes que quiere estudiar ese bachiller no lo pudiera hacer en As Pontes, claro que yo estaría en contra. Pero se da la circunstancia de que puede estudiarlo. Hay oferta o hay un servicio público para estudiar ese bachiller, ¿eh? Y entonces, lo que digo es, no gustándome, la entiendo. Y al tiempo digo, pues se insta a la Xunta de Galicia a complementar la oferta educativa de este pueblo en otros sentidos, que pueden ser los que sean. Y ya veo y la moción que presenta el bloque, el punto 2 y el punto 3, son, en otras palabras, o con algún matiz, el punto 4 de mi moción. Pero no se pueden poner en mi boca palabras que no he dicho, ¿eh? Y votar con los pies, ya te digo, Google, Wikipedia o cualquier otro recurso gratuito además que te puede servir. É unha pena que o 100% da poboación das Pontes, o 97, entenda o que entendín eu, seguro, non o que dixeche ti. Gracias por explicar, en calquer caso, sigo dicendo o mesmo. Pensar que a xente vota cos pés é unha barbaridade. O expliques ou non o expliques, é unha barbaridade. Creo que vota con sentido común, con conciencia, e, por tanto, hai que respetalo. Listo. Bueno, yo te pediría que retiraras la primera vez que me insultan en este pleno, la primera vez, ¿eh? No. Bueno, a xente, perdona, Manolo, perdona. A xente escoitou o que dixeche. Primeiramente, é a túa explicación. Punto. Tiveche dereito a explicalo, vale? O que che pido que retires o insulto de sinvergüenza que me acabas de proferir. Moitas gracias. Sí. Procedemos, por lo tanto, a. Non, perdón, nós tamén temos. Sí. Sí. Bueno, respecto á moción do PP, bueno, primeiro dicirche, Manolo, que Moncho Valcarce, non Valcárcel, e despois dicir que entendemos, como xa dixemos antes, que está garantido o número de alumnos para o curso que ven, co cal o lóxico normal sería manter o bacharelato no Castro da Uz. Ti falas de duplicar, non se trata de duplicar, porque o centro existe e os docentes existen. Sería máis ben eliminar que recortar, que vai unidos os 335 millóns de euros que leva recortando en educación a Xunta dende o 2009. En canto a esta moción, sí que é asumible, por suposto, e ademais, efectivamente, en iso coincidimos, en que hai que aumentar a oferta educativa en canto a formación profesional no noso Concello, e nós, na túa moción, si se eliminasen os parágrafos de entrada, antecedentes e previsións, simplemente se deixara en acordos todos os puntos, agás o punto número 2, onde dis recuperar a impartición e o modificas por manter a impartición de bacharelato, nos aprobamos a moción. É dicir, eliminarías todos os parágrafos de antecedentes e previsiones e nos acordos, en vez de recuperar a impartición, manter a impartición do bacharelato. Respecto a mi moción, bueno, en los antecedentes y previsiones, a lo mejor se entendió mal, evidentemente, los antecedentes son los que tiene la Xunta de Galicia. En consecuencia, lo que dice la Xunta de Galicia, yo propongo determinadas cosas, con lo cual, evidentemente, no habría problema. Respecto a los puntos del acuerdo, no estamos de acuerdo en ese 2, con lo cual sugeriría o votarlo aparte, o si no votar punto por punto. Procedemos á votación, entonces. Sí, perdón. Bueno, é dicir que estamos aquí para apoiar as medidas de mantemento do bacharelato do Castro da Uz, que me chama bastante a atención que o Partido Popular das Pontes non este a favor de manter este bacharelato e que está ben a proposta do BNG de estudio das necesidades formativas do Concello, etc., que tamén vai un pouco na moción do PP, pero creo que se estamos aquí non é para desvestir un santo para vestir outro, senón para manter o bacharelato no Castro e que si nun futuro a Xunta ten que decidir que o Castro teña máis FPs ou teña máis escola de idiomas, etc., que eso será bon, pero que o principal é manter o que temos para despois crecer como na oferta educativa. Bueno, procedemos á votación, polo tanto, votos a favor da moción. Perdón? Da tuya, sí. En contra. Moi ben. Pois moitas gracias.